Boas noites. Ás 6 da tarde deu comezo oficialmente o Ardelucus, que este ano vai pola súa 15ª edición. O pistoletazo de saída destes festexos, que durarán 4 días, deuse coa apertura simbólica das portas da cidade a cargo da Guardia Pretoriana. Dende hoxe e ata domingo, os lucenses e visitantes poderán desfrutar de máis de 400 actividades, das que medio cento son novas. Ademais, para adaptarse aos novos tempos, o Ardelucus conta coa súa propia aplicación para móvil. É gratuíta e vale para dispositivos Android e iOS. Nela pode consultarse toda a información dos festexos, dende as actividades a teléfonos de interese, un mapa e o propio programa do Ardelucus. Ademais, para garantir a seguridade, reforzarase a presenza da Policía Local. No recinto amurallado tamén haberá entre 3 e 5 patrullas de a pé. Terceira e definitiva xornada da vista oral da Operación Rei, na que a Fiscalía retirou a pena de prisión que pedía para o exalcalde de Castro de Rei e principal procesado Juan José Díaz Baliño. Tamén modificou a calificación dos delitos, así retirou a acusación de falsidade de documento público pola que pedía 4 anos de prisión e mantén a petición de 10 meses de cárcere por un delito de tráfico de influencias. Tamén mantén a acusación de prevaricación administrativa. O fiscal tamén retirou as acusacións contra a ex-concelleira Ana María Canto. Durante esta última xornada declararon os rexedores de Becerreá, Chantade e Guitiriz que negaron que Baliño presionara a favor de ningunha empresa na mesa de contratación da Deputación. Tanto Manuel Martínez como Manuel Lorenzo e Regina Polín explicaron que no 2008 había tantas obras do plan E que todos os concellos tiñan problemas para atopar empresas para realizar as mesmas. Pola súa banda, o actual alcalde de Castro de Rei, Francisco Balado, asegurou hoxe que como concelleiro da oposición non detectou irregularidades na adxudicación destas obras e lamentou o desproporcionado da intervención no concello. A min o que me pareceu desproporcionado foi a forma de intervenir o Concello. Polo resto, eu tampouco coñezo os pormenores. Pero, bueno, eu creo que, tal e como se foron desenvolvendo os feitos nestes anos, pois a todos nos queda aquela lembranza da intervención que tivo lugar a finais do ano 2009 no Concello de Castro de Rei. Parecía máis propia dun xuicio de narcotráfico pois que dun asunto relacionado coa administración municipal. A xuíza Pilar de Lara rexeita a súa recusación no caso Garañón pedida por José Ramón Gómez Besteiro. Segundo publica hoxe El Progreso, fixo en 2 informes que agora se remitirán á Audiencia Provincial. Neles rexeita todos os argumentos da defensa de Besteiro, e en especial os relacionados coa afiliación política do seu marido e doutros familiares. No eido municipal, os populares denunciaron hoxe que sospeitan que o goberno local dá información privilexiada para acceder ás prazas do novo plan de emprego municipal. Dende o goberno local xa responderon a estas acusacións a través do seu voceiro Miguel Fernández, e este cualificou as acusacións dos populares de graves e irresponsables e dixo que o Partido Popular lanza mentiras e infamias sen base ningunha. A nosa sospeita de que se está a facilitar información a determinadas persoas afíns ao Partido Socialista, facilitándoles incluso os códigos para que se vaya a apuntar á oficina de empleo con unha determinada plaza, con un determinado código, a efectos de cubrir as futuras plazas do plan de emprego municipal. Non sei se só son os do Partido Socialista ou tamén os dos seus socios de Lugo Novo que participaron nos presupostos e, de alguna maneira, tamén son socios e colaboradores en este asunto. Non sei se só colaboran na aportación tamén de personal para cubrir esas plazas ou fan, como se suele decir, de, tonto útil para que utilicen outros que pode ser o que esteña facendo a alcaldesa con eles. Estamos a alcaldesa a que non caiga na tentación de continuar co que viña facendo, ca política de colocación que viña facendo o seu antecesor no Concello e, por suposto, moito menos aínda o trasladar
o ben enchufado, todos sabemos que era o ben empregado da Diputación, para o Concello no que o seu antecesor, o señor Besteiro, e ela mesmo como vicepresidenta participaban na Diputación. As sospeitas que hai son moi graves. E o mínimo que debe haber é igualdade de oportunidades para todos os parados. Non pode haber parados de primeira, parados de segunda e aqueles enchufados do PSOE. Creo que non pode ser. Lugo é a provincia que lidera a produción ecolóxica en Galicia. Así o aseguraron hoxe dende o CRAEGA, o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. Respecto ás producións certificadas, o 75% da superficie adicábase á gandería como pastos temporais, pastos permanentes e pastos pobres. Despois, os frutos secos e froiteiras, a máis importante a mazá, representan na nosa provincia o 50% da superficie galega inscrita, e que a produción de cereais tamén é importante na nosa provincia, ainda que ten menos importancia que o que comentei anteriormente. O 100% dos cultivos industriais tamén se atopan nesta provincia, e o 75% da superficie destinada a plantas aromáticas tamén está inscrita na provincia de Lugo. A provincia de Lugo ten unha grande diversidade de produtores, destacando por número deles os dedicados á produción gandeira de vacún de carne e de leite, e a produción vegetal, fundamentalmente recolleta silvestre e fruticultura, casi na súa totalidade ou en gran parte mazá para sidra, e que ten tamén bastantes industrias elaboradoras. E o total de operadores en Lugo representan o 42% do total de operadores en Galicia. E que os produtos lácteos inscritos en toda Galicia, inscritos en Lugo, representan o 55% da produción certificada na nosa provincia. A carne de vacún e a carne avícola con 15% estarían no segundo lugar, a recolleita silvestre en terceira e despois a produción de sidra en cuarto lugar. En clave electoral, os partidos políticos siguen coa súa axenda de actos pola provincia. Os populares estiveron onte na Mariña. Ali o candidato do PP ao Senado por Lugo, José Manuel Barreiro, reiterou o apoio dos populares ao sector pesqueiro, que é imprescindible na comarca. Barreiro tamén aproveitou o acto para destacar a confianza que supón un goberno con experiencia como o do Partido Popular. A candidata do Partido Socialista ao Congreso por Lugo, Margarita Pérez Herraiz, achegouse onte ata Pastoriza. Ali defendeu que se cumpra o acordo lácteo e medidas de control do sector. A candidata socialista defendeu un prezo sostible e un novo contrato tipo para establecer baremos de calidade iguais e que se cree a figura do mediador. Na defensa do sector lácteo tamén saiu onte en Villalba a candidata do BNG ao Congreso, Laia Rodil. A cabeza de lista dixo que o BNG é o garante do sector lácteo galego cando se teña que negociar. Tamén defendeu forzar uns prezos xustos para os produtores. O técnico galego Luís César San Pedro é o adestrador elixido para dirixir o Club Deportivo Lugo. A falta de confirmación oficial por parte do club lucense, o acordo entre ambas partes é un feito. Deste xeito, o novo director deportivo Emilio de Dios cumple co seu obxectivo de atopar adestrador na súa primeira semana no cargo. Doutra banda, o ex técnico do Club Deportivo Lugo, Luís Milla, regresará ao Ángel Carro a vindeira temporada, pero nesta ocasión como adestrador do Zaragoza. Moimenta e Guitiriz acollerán as finais da Copa Deputación, así o dixo hoxe o vicepresidente da Deputación Antonio Veiga, que tamén avanzou que se manteñen os premios de 5.000 euros para os gañadores e de 4.000 euros para os subcampións. Xa temos finalistas tanto no
na parte femenina como na parte masculina de primeira preferente, e este fin de semana pois saberemos quen son os finalistas da Copa de segunda e de terceira. A final femenina e a final masculina de primeira preferente vaise disputar no campo de O Pichón, en Muimenta, o domingo 19. Ás 6 xogarán as mulleres e ás 8 xogarán os rapaces, o Viveiro e o Residencia. En Guitiriz, o día 25, sábado, ás 18 horas, pois, o que gane de Río Tortomeira e de Monterroso B e Palas. Xa sabedes a cuantía dos premios para cada categoría, que son 5.000 e 4.000, tanto en femenino como en primeira e preferente, por campeón e subcampeón, e 4.000 e 3.000 en segunda e terceira. É unha honra para nós poder acoller unha final da Copa de Diputación. E, por suposto, que os campos que temos, todas as instalacións deportivas están ao servicio da Diputación para todo o que queira celebrar en Guitiriz. Entre outras cousas, non debía de ser menos porque tamén a Diputación nos axudou a recuperar parte das instalacións. Por lo tanto, sería de mal nacidos non ser agradecidos. Entonces, creo que todo positivo, que encima vides, creo que en plenas festas de San Xoán. Agradecer unha vez máis á Diputación pois o seu compromiso co fútbol lucense, compromiso que vai dende o fútbol base aos máis cativos, pasando polo fútbol femenino hasta os maiores, o fútbol amateur. Tamén dar gracias ás diferentes sedes onde se van disputar pois as finales desta Copa, e como non a vosotros, porque ao final sois os protagonistas, sois os verdadeiros protagonistas desta Copa Diputación. Darvos a noraboa por chegar hasta aquí, é un broche de ouro para un final de tempada, pois entendo que é larga e dura, pero non deixa de ser un broche de ouro. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámolos agora con imaxes dese comezo do Ar de Lucus. Que teñan moi boa noite, deica mañá.